eran eses os que trasladaban un decálogo para que unha proposta de administración para facer atractivo e, sobre todo, que esa cadena de valor non perda o que é fundamental, que esa valorización nos precios e que todos cubran polo menos o coste efectivo, e iso é o que di públicamente e o que trasladan documentos, pero a realidade do que fai é exactamente o contrario. É dicir, presentan a finales do ano 22 un contencioso administrativo donde só Unións Agrarias como organización agraria o se opón ao que pide a industria láctea, donde basicamente o que pide é que se elimine o que se regula como a compra de leite a perda. É dicir, o que trata de eliminar a través dun contencioso administrativo é a modificación da lei de cadena e que se elimine a parte donde se obliga a todos os eslabones da cadena a pagar como mínimo o que lle costa producir a anterior. É dicir, o que está trasladando en definitiva a industria é eliminar o único para eles problema, que é esa cláusula que introducen en todos os contratos onde se comprometen a cubrir os costes de produción, a que o precio non este por debaixo dos costes de produción. Precisamente o miércoles, no Tribunal Supremo, Unións Agrarias presenta unha pericial que se vai a ratificar diante do Tribunal Supremo, pericial, para intentar atacar unha legislación que hasta ahora nos defendimos. Xa digo, non é a única cuestión que levamos pedindo á administración, pero sí é unha moi importante e que a industria pretende eliminar. Por lo tanto, o miércoles ás 10 da mañá se van a facer a ratificación diante do Tribunal Supremo, tanto da pericial que presenta a propia Federación de Industrias Lácteas como Unións Agrarias, a través e que además concuerda ca Abogacía do Estado que defende a validez da norma, en este caso, tanto a lei de cadena alimentaria como do Real Decreto que está atacando directamente a industria láctea, impugnándolo en ese sentido. Bueno, isto é un pouco unha parte, e a Roberto García vai a facer a disección de todo este tema. Bueno, bons días. Pouco para cumplir un pouco os requisitos e evitar as multas, vamos a tratar agora de, máis que aportar nova información contextualizada. Estamos nun momento especialmente delicado porque día tras día vemos como o que xa era un hábito de perder unha media de 800 explotacións cada ano se vai acentuar unha combinación realmente preocupante para un país deficitario na produción de leite, que é unha sequía brutal no centro-sur de España, que está traendo como noticias estas últimas 48 horas unha certa saturación dos matadeiros pola cantidad de vacas que se están mandando a matar por falta de forraxe e pola sequía que está afectando de forma brutal nestes outros sitios, e que, por lo tanto, despois de que o ano 2022 fora un ano histórico, que por primeira vez en España se producira menos leite co ano anterior, nos podemos encontrar con unha segunda anualidade donde o cierre de explotacións por envellecemento e falta de rentabilidade para que xóvenes se incorporen. E unha falta do encarecemento derivado do mercado internacional da guerra de Ucrania, máis unha sequía que está afectando ao conxunto de Europa, pero de forma tamén moi importante a España, nos podemos encontrar con a disminución do volumen de leite. Iso trae como consecuencia que é difícil de explicar nun país que produce só o 70% do leite que consume e que ten unha normativa que o consumidor está moi implicado con ela, que é de consumir só leite líquido producido en España, é dicir, o feito de que sea obligatorio indicar o origen da leite nos cartóns está levando a que ningunha industria, pese a ter leite de outras zonas de Europa, que sería perfectamente legal traer, non o fai porque o consumidor sí está apostando de forma clara por consumir leite líquido de España. Por lo tanto, si vai a faltar leite, si nos falta leite, un 30%,
que ven casi sempre en leite en polvo, en queixos. Denunciábamos fai 48 horas a falta de información ao consumidor que supón que se poda traer queixo en barra de fora e con simplemente lonchealo aquí non haxa que identificar de onde é o queixo, o origen, senón que se poda venderlle ao consumidor como se fora queixo español. Bueno, pois, isto vai a traer consigo unha situación que é difícil de manter. Non será mantido a baixada de precio, que supón cerca de que só os gandeiros galegos, con esta baixada unilateral, sin razón de mercado que tomou a industria aquí en Galicia, supón que os gandeiros galegos cobramos cada mes 24.700.000 euros menos por unha decisión unilateral de baixada da industria do precio o día 1 de abril. Por lo tanto, todo parece indicar que o día 1 de agosto teremos que poñer todos pé en paré para que non só non se produzca unha baixada, senón, se escasea a materia prima, se encarecen os costes, teñamos que falar de unha recuperación de precio. Nós somos conscientes e os reconocemos públicamente que se non o demos feito en 15 anos é moi difícil que non o demos feito o día 1 de agosto, que é sentarnos en pé de igualdad con a industria a negociar precios. Vendemos un produto perecedereiro e todas as industrias que viñeron funcionando como un cártel, tal como demostrou a Comisión Nacional de Mercado de Competencia, que se ponen de acordo para fijar o precio do leite independentemente do mercado, o van a seguir facendo. Por lo tanto, a ter un produto perecedereiro, o día 1 de agosto, se non facemos previamente nada, vamos a ter que seguir aderíndonos a un contrato que nos ponen encima da mesa e que se non o firmamos non nos recollen o leite. Un exemplo é o que estuvo pasando estes días en Granada, que pese a ser unha zona de pouca produción e de que Lactalis tiña unha empresa ali que se non se abastece ali tería que traer leite a moitos kilómetros, pois deixoulles de recoller o leite e os gandeiros tuveron que terminar asumindo o contrato que quería unilateralmente Lactalis. Como se pode evitar eso? Pois reforzando o que non ven funcionando da lei. Que non funciona da lei? Da lei non funciona de que as baixadas e subidas non poden depender do que teña forza na negociación. Se asumimos que a industria que decida quen lle compra e a quen non é de forma coordinada, temos que ter algún elemento obxectivo que eu non decida como gandeiro canto quero ganar máis, pero que a industria tampouco decida canto ten que baixar. E que, polo tanto, as subidas e baixadas vayan ligadas a un índice obxectivo dos costes de produción. Si mañá, o 1 de agosto, podemos obxectivamente demostrar nese observatorio que o pienso, que a enerxía, que a mão de obra baixou un 15%, terá toda a lógica do mundo que nesa negociación podamos aceptar unha baixada do coste dun 15%. Non pretendemos ganar máis, pero non pretendemos que nos baixen un precio se o coste non baixa. É dito a inversa. Para iso que fai falta? Que xa nos anunciou a Xunta, creo que vamos pola número 16, de que a solución vai vir pola vía da conta láctea. Nós, como organización, estamos colaborando, entregamos, onte mesmo subimos á plataforma varias 200 explotacións cos costes para poder incorporar esa conta láctea, donde vamos a, polo tanto, poder ter un instrumento suficientemente amplio ca cantidad de explotacións que xa ten a Juana de Vega para ter un índice obxectivo de variación de costes. E, por tanto, teria que estar publicado oficialmente antes de que empecemos a negociación para parar calquer actuación arbitraria. Segundo, se a ferramenta que nos deron para a negociación colectiva no leite son as organizacións de produtores, algo falla se o máximo que damos negociado é o 7% de toda a leite que representamos. É dicir, hai un 93% de que a industria se nega a negociar. Xa non é que acepta ou non un precio maior ou peor, simplemente se nega a negociar. E iso non está tendo ningún tipo de sanción nin de castigo. É máis, se había tomado unha decisión o día 1 de xaneiro por parte da Xunta de que aquelas industrias que foran castigadas con faltas graves por o incumprimento da negociación e dos contratos se quedaban sin subvencións públicas,
E dada a presión da industria, en marzo se sacou un novo decreto no Boletín Oficial de Galicia dicindo que se anulaba esa situación e que, por lo tanto, as que incumplan e cometan faltas graves van poder seguir cobrando subvencións públicas. Cando ningún traballador, ningún ciudadano, cando recibe unha subvención pública, se ten algunha deuda pendiente ca administración, inda que só sea unha simple multa de tráfico, mentre non resolva esa deuda, non lle pagan unha subvención. E o terceiro dos elementos. Chama poderosamente a atención que este pasando sin pena nin gloria que a Federación de Industrias, todos estos que están preocupados porque non haxa gandeiro, non haxa leite e desaparezca o seu negocio, estén tratando de botar por terra nos tribunales o artículo que sobre o que está construindo todos os gobernos autonómicos, todos os gobernos centrales, a famosa lei de cadena, que ningún eslabón lle poda pagar ao outro por debaixo do que lle costa producir. E máis, chama poderosamente a atención que as industrias que durante todos os anos se queixaron de que eran víctimas do poder dominante que tiña a distribución para impoñerlle os precios de cesión, que irán quitar ese artículo que tamén as protexe a elas, no senso que a lei lles permite poderlle repercutir a distribución o precio que les paguen no campo. Pois eles consideran que o seu negocio non está en protegerse frente á distribución, senón ter a lei da selva frente ao gandeiro, porque aí xa deciden eles o que queren ganar. E o que está o día 31 en Madrid, no Supremo, a discusión é que queren suprimir da lei o artículo que garantiza que sea ilegal pagar por debaixo do coste de produción. A industria terminou asumindo que o papel da negociación para eles non é un problema, porque non o respetan, non hai sanción, impoñen o precio porque o gandeiro non pode asumir tirar o leite indefinidamente se non pasa polo aro, e agora o único que lles falta por ganar é o que non sea obligatorio o tema de costes de produción. Por tanto, xogámonos moito o día 31 en Madrid, non só os gandeiros, toda a cadena agroalimentaria, incluídos os consumidores, estamos convencidos que esa prepotencia vai a quedar frenada porque falta bastante base legal para poder xustificar que queiran cambiar a lei, pero todos os que nos queiran axudar, que salen goberno, xunta, presidente da xunta, presidente do goberno, ministro, conselleiro, que o fagan antes do 1 de agosto. Se o 1 de agosto permite que a industria volva a impoñer unilateralmente unha baixada de precio ou un contrato abusivo, cando queiramos resolvelo, chegaremos tarde. As explotacións de leite que cerremos no ano 23 non volven a abrir no futuro. E, polo tanto, un país que depende xa dun 30% de leite de fora, se lle metemos outro sachazo a esas explotacións, o punto máis débil témolo en Galicia. Non olvidemos un dato que é moi significativo, con iso acabo. O 23% das explotacións galegas producen o 70% do leite galego. Quere iso decir que a inmensa maioría do resto de explotacións son explotacións familiares de tamaños medios baixos que están cobrando pola mesma leite de igual calidad hasta 7-8 céntimos menos que un gandeiro grande. Dito de outro xeito, unha leite ca mesma grasa, ca mesma proteína, ca mesma calidad bacteriolóxica, se é dun gandeiro de menos de 400.000 kilos, se lle paga a 43, 44, e se é dun gandeiro grande, pois se lle paga a 51, 52. Ese diferencial é o que fai que un poda aguantar e o outro teña que cerrar. Sí, eu non sei se me escapa. O 1 de agosto, por que se marca esa data tan importante? A inmensa maioría dos contratos firmados en Galicia vencen o día 1 de agosto. A lei indica que as industrias teñen a obrigación legal de propoñer
con 2 meses de antelación á finalización do contrato, unha proposta de recollida de leite de precio e algo a maiores que tamén é importante, a industria só pode propoñer unha duración mínima dun ano. Só o gandeiro pode renunciar a esa duración mínima dun ano. Que está pasando? Que a industria, cando che pasa o precio, para que che recolle o leite, ponche 2 papeles diante. Un deles é o contrato co precio e outro é unha folla onde te dice que ti tes que reconocer que ese precio cubre o teu coste de produción e que ti renuncias á duración do contrato dun ano. Como vai todo no mesmo paquete, o gandeiro, se quere que lle recollan o leite, ten que firmar estas cousas. É dicir, non é negociación, é adhesión. Ou firmas ou non che recollo o leite. Entonces, moi poucas excepcións hai de contratos de duración de máis dun ano. A inmensa maioría, sobre todo nas grandes industrias, as que teñen recollida de casi máis de 1000 gandeiros, Central Leiteira Asturiana, Lactalis, Celta, Reni Picó, terminanlles o contrato, teñen contratos de 4 meses, firmaron o 1 de abril, termina o 1 de agosto. Co cual, o 1 de junio, tendríamos que empezar a ter xa esa proposta por escrito de cal é o precio que nos ofrecen para todo o ano. E o mércores Madrid, no Tribunal Supremo, quero dicir que se presentanse a alegacións ou resolvese? Que é o mércores? O mércores que se van a facer é a ratificación, é dicir, a presentar unha demanda, o contencioso administrativo, o abogado do Estado contesta, a Unión Salarias contesta, e hai unha proposición de proba por parte da FENIL, en este caso. A proposición de proba é unha pericial que se elabora e que va junto a la demanda e que hai que ratificar e discutir en el Tribunal Supremo. E o Unión Salarias presenta tamén unha pericial contradecindo o que a FENIL di no seu escrito de demanda. O miércoles o que se fai é ratificar as dúas periciales e o interrogatorio dos peritos diante do tribunal. Solo eso, despois emitirá o fallo, a resolución máis adiante cando... No, pero o que é importante é que o que se ataca é a pedra angular da lei de cadena. É dicir, se da lei de cadena quitamos o tema da formación de precio ou de costes de produción, a partir de aí... E se non hai ningún tipo de avance, evidentemente vos ofrecen menos do que os están pagando, algún tipo de resposta, movilizacións... Mira, esta última baixada colocou a unha inmensa maioría de explotacións nunha situación moi crítica, que aguantaron en parte esperando que houbera unha caída dos precios e dos costes de produción. É dicir, víamos que a evolución do millo, dos cereales, estaba sendo boa, o acordo de permitir salir os barcos de Ucrania trouxe como consecuencia unha certa baixada no precio. Xa sabedes que cando sube de golpe, logo ainda que vai baixo o cereal vai baixando pouco a pouco. O tema da enerxía deu tamén un respiro e, polo tanto, moitas das explotacións, ainda indo moi xustas, esperaban este período para aquilatar costes e, polo tanto, seguir ganando o mesmo ainda que lles baixaran o precio. Porque o que estaba o gandeiro de leite non era en como milloraba o seu ingreso, senón que a baixada de precio fora equilibrada ca baixada de costes. Eso non está pasando e o que vemos con máis preocupación é que as condicións climatolóxicas, que ainda que en Galicia non afecten ca mesma intensidade abaixo, vamos ter que acudir ao mesmo mercado que acuden andaluces ou de Castilla e León. Por lo tanto, o precio da palla estáse disparando, o precio dos rulos de silo estáse disparando. Se hai unha sequía vai haber menos cereal, por lo tanto, se vai a seguir subindo o precio. Por lo tanto, non temos a sequía para provocar matar vacas como están facendo en Castilla e León ou Andalucía, pero temos unha sequía en portas que, máis que dicirnos que se vai a continuar baixando os costes de produción, nos podemos encontrar coa subida. Co cual, en agosto, ou hai unha recuperación de precios en paralelo ao que poda ser o incremento de costes, ou as explotacións estallarán porque non é posible vender a pérdidas. Eu creo que a propia industria, que aprendeu do que pasou o ano pasado, deberá ser consciente que unha subida razonada en proporción ao coste é millor
que 2 meses despois ter que salir á calle ofrecendo escalada de precios para pelearse por un produto escaso. Neste momento, o territorio ten un problema onde desaparecen explotacións de leite, desaparece xestión do territorio, no económico, etc., co abandono que hai, pero a industria española ten un problema. Si non ten materia prima, si non ten gandeiros, sobra como industria. Lactalis non necesita ter gandeiros en Galicia para traer o produto de fora. Si é o abastecemento, os españoles non van quedar sin leite nin queixo. Ou onde está a discusión é de onde é ese leite e de onde é ese queixo. As multinacionales, que son as cadenas de distribución, que é onde se vende, non necesita a Río en Lugo facendo leite para abastecer os seus supermercados. Por lo tanto, nós somos imprescindibles na materia prima para o 80% desas industrias que sin gandeiros non teñen razón de ser. Por lo tanto, parecería lógico que non especuláramos nós por ser escasos, pero que non especularan eles por esa posición dominante. Como o noso problema de fe na industria acabou hai moito tempo, por iso queremos que haxa algo máis, que é acompañar a lei, primeiro, que non caiga a única ferramenta que temos, e dúas, que adotemos de elementos que a fagan posible aplicar. Porque se a lei dice que non me pode pagar por debaixo o coste de produción, me está pagando, e a industria non ten sanción de ningún tipo, vai non seguir facendo. Aí, por iso vos referides ao tema do observatorio? O que neste momento a lei, tal como está, dice que eu para poder denunciar a unha industria porque me pague por debaixo de costes de produción me obriga a que sea o gandeiro individualmente o que denuncie a industria e faga un informe económico da súa explotación de canto lle costa producir a él un litro de leite. Iso é tanto como dicir que non haxa denuncias. Que gandeiro se vai atrever a denunciar a quen lle recolle o leite? Que gandeiro para recuperar medio céntimo vai a encargar unha auditoría da explotación para demostrar? Como queremos resolver nós eso? Con algo elemental. Oiga, fágase un observatorio donde se teñan en conta os tamaños de explotación, pequena, media, grande, e fagamos un coste medio. Habrá gandeiros que lles costa producir 60 céntimos, están fora de mercado, e habrá outros que lle costa producir 38. Pero ten que haber un término medio, de xeito que digamos, bueno, o coste medio en Galicia está en 45 céntimos. Se o coste medio dese observatorio está en 45 céntimos e ese observatorio non o fai o gandeiro ni o fai a industria, que o fai a administración, é un elemento que deberá ser suficiente para eu poder ir a un xulgado a demandar se cobro a 40 e o coste medio a 46. Sin ter que facer a auditoría ou coste individual. E logo que poda denunciar en representación a organización de produtores ou un sindicato, como se fai nos convenios colectivos de empresa, que non ten que ser o traballador directamente o que vai á inspección de traballo, porque tanto como botalo aos pés dos cabalos a cada gandeiro que se enfrente ca industria. Se estamos falando de que estamos firmando que nos poñen diante porque se non nos colle o leite, pedirlle a un gandeiro que se inmole na praza pública denunciando a industria de turno, non só non lle recolle esa, senón que nadie lle vai coller para traer ese gandeiro conflictivo. Tedes algún indicio do que vai facer a industria en agosto? Xa se sabe se está decidida a baixar, se non, aínda pode subir? Sabemos o que tiña previsto facer. A súa folla de ruta era a baixada establecela en 2 tramos. O tramo de abril e logo meter a seguinte en agosto. O cambio, polo camiño, do tema da caída da produción, ao sacrificio de animales noutras zonas, ao encarecemento do cereal, a caída da cosecha que se prevé, o problema da sequía. Todo eso, eu entendo que fai reconfigurar todo. Eu sempre me escoitase dicir que este é un sector moi alarmista. Se falta unha cisterna, poñense tolos buscando leite, e se sobra unha cisterna parece que xa non fai falta leite, porque inundamos. Entonces, eu creo que se está reconducindo o planteamento de abastecemento, porque date conta que o día 1 de agosto quedan todos sin leite, co cual aí vai haber unha presión moi forte de que o hueco que deixe un vai coller o da competencia. E se vamos a un contrato estable de medio ano, pois me podo quedar sin leite a corto prazo. Entonces, eu espero que impere o sentido común por parte da industria, pero que teñamos, ademais, ferramentas para poder demostrar, non, mire, eu pido en agosto unha recuperación do 3%, do 4%, porque son os datos que dice o observatorio do que subiu
a alimentación, da falta de forraxe, da falta de leite. É dicir, non pretendo ganar máis, manter o que teño, e que as subidas e baixadas teñan que ver máis con datos obxectivos que ca posición de negociación. Porque nós nesas sempre salimos perdendo. Esta forma de actuar abusiva de non cumplir a lei de cadea alimentaria, que decía, e de presentar contratos onde poñen eles os precios nos gandeiros e unha segunda folla para firmar máis un ano ou tal, vos atribuídes a grandes multinacionales, non? A Inleit, a Lactalis, ao grupo de Central Leche Asturiana, ao grupo Pascual. As industrias gallegas como o grupo Leite, Leite Río, ou o grupo Club de Beiraco, iso tamén actúan da mesma maneira ou non? Non che quepa ninguna dúda, cando estamos falando do cártel da leite, hai industrias condenadas e outras que quedaron fora por prescripción ou porque non estaban na FENIL cando eran as reunións, pero das decisións ilegales que se tomaron ali, se beneficiaron todas porque en todas estamos falando do mesmo prezo. É dicir, polo tanto, nese clan de mercado no que funcionan, xogan, son distintos cas, pero co mesmo collar. O Observatorio de Prezos do Leite sería unha parte ou entraría dentro da idea do Observatorio de Precios Agrarios? O Observatorio é unha ferramenta que está creada desde hai bastante tempo, que na estrategia do sector lácteo se lle encargou a Juana de Vega dotala de datos, que na última utilización que se fixo do PDR se sacou unha axuda de 200 euros a cada gandeiro para facer a conta láctea, e, por tanto, aí onde figura todos os elementos de costes, incluído a mão de obra, e todos os ingresos da explotación, incluído a venta de becerros ou as subvencións. Por tanto, é unha radiografía real de un número de explotacións. Cantas máis explotacións, menos sesgo ten a muestra, porque isto non deixa de ser unha muestra representativa do sector lácteo. Por que planteamos en Galicia? Non porque lle teñamos especial inquina ao goberno galego, porque os costes de produción, como vemos, pola sequía, pola climatoloxía, non ten nada que ver o que costa producir un litro de leite en Galicia do que pode costar en Granada. Igual que non ten o mesmo coste de produción un kilo de uva no Ribeiro que na Mancha ou en Rías Baixas. Por eso que o Observatorio de Costes ten que ter un ámbito nacional, galego, neste caso, o de nacional entre comillas, e ten que ser un elemento de referencia. Eu creo que eses datos teñen sentido sacalos antes de que se produzca a negociación, non a posteriori para reafirmar unha posición. Unha pregunta, hasta que punto a industria toma en serio eses datos? É que non pretendemos que os tome en serio a industria, pretendemos que os tome en serio os xulgados. É dicir, o noso gran problema neste momento non, é dicir, se houbera negociación, non imposición, pois poderíamos ser un elemento, o normal é que fora un elemento na negociación. É dicir, como cando se negocia un convenio colectivo, falamos do IPC, falamos do índice de coste da vida, etc. na negociación. E que pretendemos que os costes sean un elemento, pero como sabemos que eso non vai ser posible, o que queremos ter é unha ferramenta que sea posible, que é a reclamación dese direito que me dá a lei na vía judicial. E para iso teño que facelo factible, tal como está neste momento. Se non hai un observatorio e un dato bátil, pensar que un gandeiro ten que facer unha auditoría da explotación para determinar o seu coste e denunciar ao seu comprador, pois non hai casos. Entonces, aparecerá ese papel, dirá, no, usted me firmou que o que eu lle pago lle cubro o coste, sea 8 ou sea 80. Vouche firmar todo o que me poñes, pois senón non me recollo o leite. Ora, se o coste de produción en Galicia son 46 céntimos e me estás obligando a firmar un contrato de 37, hai un índice obxectivo para eu presentar unha demanda no xulgado dicindo que esa explotación se lle está obligando a vender por debaixo o coste de produción. Pero cando antes decías que a Xunta decía que a solución viría por da conta láctea, iso quere dicir que a conta láctea xa está activa ou non? Sí, o que non están é publicados os datos. A Xunta o que dice é que nos pedíamos que fixera un observatorio público. É dicir, que fora estadísticamente a Xunta, a través do Instituto Nacional de Estadística, pode determinar
400 explotacións en Galicia, a que lle colle os datos e saca un precio de referencia. En vez de facelo así, fixo pola vía de trasladarnos a nosa obligación. É dicir, busque usted os gandeiros, eu voulle dar 200 euros e coña usted a contabilidade de todas as explotacións, suba a unha plataforma e mándellas á Fundación Juana de Vega para que ela, collendo a de todos, de xeito anónimo, saque un muestra de canto costa producir a gandeiros que teñen menos de 450.000, de 450.000 a 700.000 e de 700.000 en adiante, porque o modelo de explotación é distinto. As explotacións pequenas teñen un coste de produción máis ligado á base terra, teñen máis pastoreo, e as explotacións máis grandes teñen unha dependencia maior de pienso. Dependendo do modelo de si tes intensivo ou extensivo, o coste é variable. Por lo tanto, estamos falando de ter unha muestra en cada un desos tramos. O que falta é que neste momento, utilizando a mesma sistemática, porque senón non podemos comparar peras con mazás, que está facendo Juana de Vega, que esos datos se suban. E aí vamos a poder ver se os costes de produción desde abril que se firmou o contrato a 1 de agosto que vamos a renovar, subiron, baixaron ou están empatados. E vamos a establecer de que contratos por debaixo de un determinado rango de costes de produción son ilegales que a lei en marcha se non anulan no Supremo. Estamos seguros que non. Unha pregunta. Hai pouco presentouse, ou estuve falando da famosa lei de non importar desde países que teñan deforestación, por exemplo. Pensades que a industria pode aproveitar este novo resquicio legal para seguir xogando cos prezos? Sempre o fai, pero non temos que botarle a culpa á industria, o fai a propia Comisión Europea que mantén a doble moral. Nós estamos loitando desde hai moito tempo polas cláusulas espello. É dicir, non ten sentido que aquí nos poñamos unha serie de normas exquisitas con bienestar animal, con abonos, con gestión de nitratos, etc. E logo firmar un convenio con Mercosur que importamos non sei cantos millóns de kilos de carne que non comprobamos se cumpre nada deso, porque a cambio queremos venderlles os coches. Por lo tanto, esa competencia desleal, cando eu aquí che exijo que os tomates teñen que ser puros e exquisitos, e que o traballador non pode cobrar menos de 1.050 euros co salario mínimo interprofesional, pero ti logo te ir a ese mesmo mercado competir co tomate que vende Marruecos, donde nin hai condicións laborales, nin condicións de control, pois é unha competencia desleal. Pero esa é a regla de xogo que fai a propia Comisión Europea ca doble moral. É dicir, non hai un solo agricultor ou gandeiro que teña ningún problema para que se endurezcan todos os requisitos de bienestar animal, de control de fitosanitarios, de control de abonos. O único que pides a cambio é dicir, se usted me vai impoñer unhas normas que me encarecen un 20% o coste de produción, que eu teña a posibilidade de repercutir ese incremento no precio. Ora, se usted como consumidor é moi exigente que quere un produto ecológico, pero depois cando chega á plaza vai comprar o de 20% que vende Marruecos, pois claro, é un sistema totalmente inviable, non? Volvendo á contaláctea, se está en vigor, cal é a razón pola que non se aplica? Porque a Xunta apuxo como referencia para que marcara o precio da leite. Non. É dicir, non se pode marcar o precio da leite, a negociación do precio por ambas partes, non se trata de poñer un precio mínimo porque sería ilegal, e aí, por esa vía, a industria tería sempre ganada a batalla. O que puxo a Xunta en marcha este ano é un sistema con presuposto do segundo pilar para que aqueles gandeiros facilitaran datos para ter unha muestra máis grande. É dicir, había 40 ou 50 explotacións e o que se pretende ter 500, 600 para que nadie cuestione os resultados. Se facemos unha muestra moi pequena con 10 ou 12 e non está un pouco sesgada, pois o precio que nos pode salir non ten utilidade. O que se trata é de que haxa 600 ou 800 explotacións dos distintos tramos e o que se está neste momento é que eses datos xa están subidos á plataforma e o que nos pedimos é que quen ten o de todo, nós temos os dos que fixemos nós, pero queremos que estea para evitar muestras sesgadas os de todos e que se publiquen e que queremos que se faga antes da negociación, non a posterior. Iso valería como referencia a hora de denunciar?
Hombre, daría incluso unha cobertura de que non sería unha das partes a que dice o que costa producir un leite. Nós non